Non teñas problema, eh? Como? Que se vos escoitaba moi ben, que estivemos vendo... Se escoitaba, sí. Perfecto. Chipén. A xente do público non tanto, lógicamente. Ya. Xa estamos, Bueno, pois, boas tardes a todos e todas. Comezamos a segunda xornada das Conversas das Culturas. Como tamén introducíamos onte, as Conversas das Culturas son unha iniciativa que se marca dentro do Cultural Lab, que é o espazo experimental no que artellar ou repensar ou prototipar novos mecanismos de intercambio de coñecementos, e esta Cultural Lab se inserta dentro do Máster de Servicios Culturais da USC. A vez tamén indicar que esta actividade conta co financiamento do Campus Cultural, que é un proxecto financiado pola Unión Europea e cofinanciado tamén pola propia Universidade de Santiago, que financia ao Cultural Lab e estas conversas que aquí que se están desenvolvendo durante esta semana. Como vos decíamos tamén onte, estas conversas son unha iniciativa impulsada tamén polo propio alumnado do máster e dirixida para o propio alumnado do máster. Foron eles e elas as que estableceron as bases e a vez fixeron esa convocatoria aberta na que se presentaron máis de 20 propostas e desas 20 seleccionaron 4. Onte tivemos a ocasión de partillar esa conversa con Silvia Villar e nesta ocasión temos os compañeiros e compañeiras do Proxecto Cárcere. Como tamén saberedes a maioría de vos, o Proxecto Cárcere é unha plataforma cidadá que se inicia, hai uns anos, que xa nos comentarán, e un pouco que reivindica tamén ese uso deses espacios, dese espacio que era a antigua cárcere na Coruña, un espacio degradado, e é verdade que non unha necesidade que hai de uso de espazos por parte de colectivos e asociacións e cidadanía, é lamentable que teñamos a estas alturas espazos en desuso, non? Tanto para actividades culturais como para outras moitas actividades que se podan dar nesos lugares. De alguma maneira, que intentamos tamén que se trate dunha conversa, un pouco a metodoloxía e a ver se somos quen, estamos aquí tamén para falar, pero intentar, ainda que é verdade que hai unha distancia polo propio diseño do espazo, pero intentar imaginar que non hai, intentar crear como un ambiente tamén no que se poida interrumpir, falar, comentar, e tamén, a idea é que sea un espacio crítico tamén de pensamento e se hai alguna cuestión na que non se este de acordo que tamén se indique. Entón, sin máis tamén vos presento, por un lado temos a Alberto, a Tono, a Javi e a Laura, que son, digamos, co-coordinadores, portavoces daquela maneira, non? Integrantes da Asamblea, e un pouco tamén quen viviron, e de alguma maneira eu creo que tamén é interesante, e creo que eu tamén quedei moi contento tamén cos resultados desa selección, con os resultados da selección dos alumnos, porque creo que de alguma maneira tamén as propias persoas que están presentes nestas conversas, aparte da propia teorización que podan facer, o interesante tamén esa praxe, que, como decía un colectivo que era moi interesante, decían, unha teoría me la paso por la praxis, non? De alguma maneira, non? Como verificar como a través desa propia praxe hai tamén unha teorización que eu creo que tamén é interesante porque nos descubre, non? Seguramente moitas máis cousas que a veces tamén, non? Certas teorías e leyes, non? Que a veces se escapa un pouco da realidade e a realidade, pois, é a que tens que enfrentarte a diferentes alcaldes, situacións e cuestións, non? Entón, pois, sin máis, non sei, tamén temos a palabra e vamos conversando, que hai idea. Vale, pois nada, primeiro de nada dar as gracias, tanto Cultural Lab como Máster de Xestión Cultural e tamén a toda a xente que nos este seguindo polo streaming, un pouco polo convite, tamén darnos a oportunidade, non, de falar sobre algunhas cousas que non solemos falar. Un pouco a idea cando presentamos a posibilidade de ponencia ou de conversa, que nos gustaría que fose tamén unha interacción, por eso tamén vimos 4 para que poder un pouco romper máis que non ser moi monótono, se tamén participedes vos. En xeral, o Proxecto Cárcere sempre vai en pack. Sí, sempre utilizamos o 2 por 1. Sí. Entonces, ao final, a idea é eso, que podamos conversar, non? E a idea do tema que propoñíamos era un tema de coidados e afectos durante estes 5 anos nos que leva existindo o Proxecto Cárcere por diferentes motivos, non? Por un lado, porque non somos un proxecto de xestión cultural ao uso, primeiro de nada, porque actualmente, en os últimos 4 anos e pico, case 5, non xestionamos nada, excepto as actividades diarias que
ou actividades anuais ou mensuais que íbamos a desenvolvendo, que eran máis accións, pero sí que temos como unha idea común de poder conseguir recuperar o antigo espazo do cárcere da Coruña. Non? É un espazo que está abandonado dende o ano 2009 e dende a ciudadanía se organizou como un grupo de xente moi diverso e moi heteroxéneo, buscando un pouco a idea de poder recuperar ese espazo. Entonces, a verdade é que durante este tempo, en vez de centrarnos en como organizar a xestión diaria dese espazo, o que estamos a facer é facer esa praxe, como comentaba Fran agora, pero a nivel máis do día a día, de formar grupo e de ver que o grupo sexa como, por un lado, bastante sostible, ¿no? Que se poida manter e que poida permitir pois, esa certa economía de grupo. ¿No? E por eso creemos que é moi importante, sobre todo, pois, despois contaremos un pouco cal foi o proceso dende os inicios ata a actualidade, que existan unhas relacións non? Dentro dese grupo, de que existan esos cuidados e que unha forma axude. Un pouco a idea tamén é desta imaxe que víades na pantalla, é eso, unha das jornadas de convivencia que organizamos fai menos dun ano, nos últimos 4 ou 5 meses, nos cales podemos compartir pois algo máis. Non? Entón, bueno, se eso poño o vídeo tamén para que este aí de fondo, que non son cousas que se estivemos desenvolvendo nos últimos 4 ou 5 anos. Non? De toda pastilla. Sí, un pouco a idea de Proxecto Cárcere cando surdiu como plataforma cidadá. A plataforma cidadá o que pretendía era englobar cidadanía, por un lado organizada, pero tamén moita cidadanía que non estaba ou que vía que o edificio do cárcere podía servir para moitos outros usos. Non? Entonces, a partir de aí se foi creando, non? Ese grupo inicial que permitiu na actualidade ser un grupo nas asambleas mensuais que temos de en torno a como moito 10 persoas, pero diría incluso menos, 6. Vale. É dicir, 6, 8, non máis de aí, non? É dicir, case estamos a metade. Entón, non sei cosa que non pasaba ao principio, ¿no? Que veníamos falando, ¿no? Que, bueno, Intentando non sei se pode contar estructurar un mellor, pouco, sí, ¿no? Non sei se podería mellor contar non, porque veníamos falando, ¿no? Un pouco como foi ese grupo nas diferentes etapas, non? Era o mellor máis ao principio porque foi dos que estamos aquí o que estivo ao principio Dende o comezo. do proxecto, non? Bueno, aí mesmo, onde se está vendo, empezamos co cárcere, pois foi onde comezou todo, digamos. Bueno, comezou nunhas xornadas que convocou o Concello da Coruña. Por certo, hai que presentarse. Nome? Son Fátima. Humorista? No. Fátima? Aprendí artista plástica. Filla dun gaiteiro. Bárbaro. Maruxa, que tengo que decir? O que queiras, realmente. No É que había varias humoristas, por eso... Tamén é. Pois nada, de investigación alimentaria, interesante moito. Guai. Maravilloso. Mira que A ver, maravilla. temos gracia, nós. Eso, pois o que falábamos tampouco é unha cuestión moi importante, pero sí, comezou facéndose unha asamblea no cárcere, nun dos pabellóns, seríamos uns 100 e pico persoas, e foise reducindo a medida que pasou un desgaste brutal por falta de obxectivo, lóxicamente, e ata o que contaba ahora Alberto, que chegamos a ser pois 8 ou mellor en unha asamblea que son abertas, está todo o mundo convidado, todas as persoas, pero O curioso quizás foi que comezou de forma absolutamente espontánea, porque era simplemente unhas xornadas de xestión cultural, as que asistiu, eu non estive, e saberás mellor, as que asistiu basicamente quen estaba interesada no tema, sen idea inicial de facer nada a maiores diso ou un proxecto. Como ese edificio do cárcere sí que estaba disponible, pois daquelas primeiras xornadas xurdiu xente que dixeron por que non imos seguir para adiante, non? Entón, había xente moi distinta que tamén marcou moito como funciona o grupo ata día de hoxe. Era curioso, un pouco profundizando neso, que había xente que sí que viña pois, de organizacións previas, en movimentos sociais, en cooperativas ou demais,
pero xente que nunca participara nunha asamblea, nunca participara ninguna actividade, era como o primeiro paso, non? Nesa asamblea, seguramente que desas 100 e pico persoas, máis da metade serían a súa primeira asamblea que existía. Entre eles, Por eso. quero dicir, sí. Pero foi unha asamblea, foi unha xuntanza xeral que se concluiu pois que ese espazo tiña que estar vivo. Non se sabía como, e ainda agora non o sei tampouco, nin queremos sabelo, a mellor. Pero foi o resorte que saltou para que determinadas persoas deses 100 e pico comezaran a xuntarse máis periódicamente. E, lo decíamos ahora a ouvir, sempre supeditados ás eleccións. É unha tónica totalmente imbricada no proxecto Cárcere. As eleccións marcan o estado de ánimo, ou non sei o que, porque eu digo con esta voz porque é realmente patético ter que estar pendiente cada 4 anos, xa van 5, con cal xa coñecemos a varios concelleiros ou concelleiras, quero dicir de xuntanzas, e foi unha das cousas que marcou porque no 2010 gañou o PP e houve No 2011, e houve unha criba enorme porque, claro, se veía que a cousa así foi, durante 4 anos nin a pisamos realmente. Entón, eso, a deriva pode haber múltiples factores que indiquen que porque se vai a xente, non sei que, pero un deles é que é un obxectivo a día de hoxe aínda inalcanzable, digamos. Entón, lóxicamente, é utópico, é para xente que teña outras poucas cousas máis que facer que isto, porque te desgasta, non sei como dicilo, non? Eu moitas canas das que teño son de Proxecto Cárcere. Non o digo en serio, porque te desgasta moito, non? Tantos anos de teoría, como dicías ti agora, levando á praxe, non? Tamén. E, bueno, eso... Hai un pouco, abordando co tema que decía Tono agora, das datas, un pouco esas jornadas foron en novembro do 2010, que se organizaron as jornadas de portas abertas, se forma esa asamblea dentro do cárcere, non? E a partir de aí se organizan como unha serie de grupos de traballo, por así decirlo, incipientes, non? Ou grupos estratégicos no que se empeza a traballar, sen un obxectivo claro, non? Non se tiña aínda unha idea de facer algo no cárcere, ni nada. Coa idea de poder nun futuro conseguir ese espazo para utilizar, non? Eso foi derivando neses grupos de traballo, un traballo tamén, supoño que diferente, con relacións tamén diferentes nun grupos tan grandes, non? Con conflictos e demais que se deron. Moito traballo, traballo inicial, moitísimo, digo, en todas as persoas que estábamos, es brutal o traballo que se fixo, porque se fixo o manual de funcionamento, que falábamos agora, que é como funcionamos ou queremos, non? Un decálogo de como ten que funcionar Proxecto Cárcere, porque o nome incluso, venme a cabeza, foi discutido cando se fixo o logotipo, é un proxecto que, en teoría, eso está por ver, non? Ainda, no momento en que se pode abrir o cárcere, está previsto, entre aspas, ou a disolución, ou a integración coa xente que entre, quer dicir que por eso se chama Proxecto Cárcere, porque non é nada definitivo, eso xa dende o minuto 1, porque non se quere ser un xestor cultural al uso do que vos seguro que coñecedes moito máis que estudiades iso, non? Un manual de funcionamento que non sei ao principio, pero non o volvemos a utilizar nunca máis, menos cando houve así un conflicto grande, que recordamos que esa cousa existía, e dixemos, está aí na web, imos mirar a ver que... Sí, pero foi unha das pezas que falamos agora no coche, fundamentais para dicir, bueno, xa hai un obxectivo, un texto, hai un texto, non? Cando se fai un manifesto, xa partes dun texto de algo físico e a partir do manual de funcionamento comezou pois os grupos a funcionar, había infraestructuras, comunicación, proxectos e había outra máis que agora, pois a mellor seguro que estaba o pobre non tiña xestión, quizás. Xestión, sí, seguramente. Xestión, No, economía non hubo xestión. ningún economista nunca que nos dixera 2 máis 2 son 4. E a curiosidade tamén é que esos grupos de traballo estaban formados por xente moi diversa, dende xente de arquitectura, xente da arte, pero dende artes escénicas, arte a nivel de artesanía, abogados, é dicir, ao final era un grupo totalmente con ambicións tamén diferentes, pero... Hai humoristas. Sí, tamén. Entonces, eso creo que é algo que todavía pervive hoxe en día, é dicir, aínda que o grupo é moito máis pequeno, a diversidade sigue existindo, e creo que é unha das fortalezas tamén do grupo de
diferencia. Actualmente, é dicir, durante a fase esa inicial, ata que se organizaron esas jornadas que foron de 3 días, sí que existiron. E despois, durante o ano seguinte, cando se pechou o cárcere, os grupos de traballo mantivéronse para desenvolver un plan de viabilidade no que poder acceder ao edificio e dotalos de contido. Ese plan de viabilidade se presentou e demais, pero non chegou a máis. Entonces, ao final, ao reducirse os grupos a quedar 8 persoas, únicamente temos un único grupo que se reúne en asambleas mensuais e todas as actividades que desenvolvemos, que despois veremos tamén algunhas en imaxe, se fan un pouco en conxunto, ¿no? Entre todos. Pois quen pode botar unha man e demais, pero xa non ten moito sentido manter os 4 grupos cando o número de persoas é tan reducido. Sí, unha das cousas que vemos hai 2 factores principais en gran parte non en como funciona o grupo, aínda que ao final sí, pero un pouco a dinámica de proxecto cárcere. Por unha parte é o número de xente, que obviamente cando ese cárcere está aberto, ao principio era moitísimo, e que agora é moi pouquiña xente, e por outra parte o que dicíamos antes das eleccións. Sí que é certo, sempre estamos pensando pois non imos facer isto todavía porque quedan 2 meses para as eleccións e pode pasar todo o contrario, entón sempre estamos aí. Pero nunca cambia nada. É Sí. dicir, estamos como sempre esperando, pero nunca... Cambian as caras, pero No, a porque situación además non. coincide, agora hubo as municipais. Bueno, agora, disculpa. Fai un ano. Pero agora vai haber as xerais. E resulta que non se entenden. E vai haber outras. Co cal, os plans, digamos, fora de Galiza, por dicirlo, pois teñen que ser, vamos, rarísimos, non? Porque nos temos posto en contacto co SIEP, que é o dono do... Explicar. O sea, claro, aí a cuestión é que estamos falando de diferentes capas da administración. Entón, claro, a relación... Claro, o edificio, en teoría, cando se construiu, que foi a comezos do século XX, era terreos municipais. Esos terreos municipais foron, cun convenio de cesión de uso, foron cedidos ao Ministerio do Interior para construir o edificio de cárcere, mentres fose edificio de cárcere, non? Entonces, o edificio do cárcere era propiedade do Ministerio, igual que os terreos, mentres fose ese uso. Ata o ano 2009, ese edificio usouse como cárcere, nos últimos 4 ou 5 anos era como terceiro grado, únicamente de visitas e demais, xa non se alosaba ni xente, pero seguía sendo propiedade do Ministerio, non? Entonces, xusto nese momento, o que sucede é que dende o Concello da Coruña, con Paco Vázquez como alcalde, se firma un novo convenio co Ministerio, a través do cal esos terreos que eran cedidos ao Ministerio cando se acabase o seu uso, se devolverían á cidade, se permutaban, no convenio novo que se firma, aparece que o Concello lle vai dar outros terreos próximos para a construción do terceiro grado, dos edificios do terceiro grado, e a cambio o Concello ten que pagar 1.200.000 euros para volver a ter o solo do edificio do cárcere, non? Entonces, o Concello dalle os terreos, o Ministerio, co SIEP, que é a institución penitenciaria a nivel... En unha inmobiliaria. Sí, a inmobiliaria do Ministerio construí ese edificio e demais, pero o Concello nunca chega a pagar ese 1.200.000 euros. Primeiro, porque unha cantidade bastante elevada, e por outro lado, porque cando cambia tamén despois o goberno, entende que non é lóxico, porque se esos terreos iban a ser devoltos, claro, deberían de ser devoltos ao Concello sen pagar nada, ¿no? Entonces, xusto nese momento, empeza como un conflicto a nivel xurídico e demais entre o Concello e o Ministerio pola devolución dese edificio. Pero o edificio o deixan como está, é dicir, sen reparacións e máis. Entonces, un edificio antigo con case 100 anos de historia que non se mantén, cada vez se degrada máis, non? Entonces, justo nesa situación é cando se organizan esas jornadas e se consigue facer dentro pois unha serie de actividades, non? Que é un pouco a situación inicial. Eso deriva tamén que despois de facer esas jornadas que xa cambiara o goberno, entrara o Partido Popular a gobernar no Concello, se organiza tamén unha visita do Colexio de Arquitectos, polo Día de Arquitectura, como algo ocasional e demais,
E dende o proxecto Cárceres se empeza como a seguir demandando ese edificio, ¿no? Se ve que cada vez o edificio vai máis ás ruínas, entonces se organiza como unha labor reivindicativa, unha xornada de limpeza. Esa xornada de limpeza que acuden 10, 12 persoas, máis ou menos, do proxecto Cárceres, non sei algunha máis, 15 mellor. Moita poli, máis que non. Claro, apareceu a Policía Nacional, 5 furgóns da Policía Nacional na porta, impedindo facer nada adiante, nen sequera, non? Nin acercarse, nin ir coas escobas para facer ese acto reivindicativo e blindando todo ese espacio. E a verdade é que nós fixemos ali unha serie de fotos diante e despois organizou unha comida do lado contrario do Paseo Marítimo, porque é un lugar bastante emblemático, pero como se nada, non? E a partir dese proceso, o Cárcere, se ata ese momento se podía acceder por buratos, saltando a valla e demais, se tapia todas as fiestras, se pechan todas as portas e se ubica un guardia de seguridade 24 horas. Isto xa fai 3 anos, 4. Entre 3 anos e medio e 4. Mentres o edificio en sí sigue derribándose e se nada, ¿no? Entonces, nesa situación, nós nos encontramos como fora do edificio que reivindicamos, seguindo reivindicando ese edificio, pero facendo grupo para intentar resistir e poder en algún momento chegar a ese edificio, ¿no? Claro, pero obviamente, pois era o que dicíamos, non? Que está esa imposibilidade de entrar, polo tanto, facer nada ali, ademais de non ter ninguna facilidade para facer nada fora tampouco por parte daquel concello, por moito que a xente queira intentar estar aí día a día poñendo traballo, pois ao final van marchando e quedamos 4, non? 8, 9. Sí. Repetida. Espera, el micro, sí, espera un segundo. É para que se Pero escoite para streaming, así se escoita tamén. Quisiera saber una cosa. Me hace acordar muchísimo. Yo soy gallega, criada en Buenos Aires, porque soy hija de un represaliado, tuvo que mi padre escapar conmigo de pequeña, obvio. Me crié en la Argentina y en una época, cuando era muy jovencita, estuvo el Instituto Di Tella, no sé si ustedes saben de él. Fue un lugar así parecido a este, que fue en una época que había bastante libertad, y lo tomaron los estudiantes, y de ahí salieron grandes. Borges, el escritor, apoyó bastante. Marta Minujín, que es una de las artistas plásticas más conocidas en el mundo entero. Salieron grandes personas de arte, de música. Lo tomaron así como ustedes, un grupo de jóvenes que cogieron ese edificio y luego lo que hicieron fue organizarse bien, plantear un plan y llevarlo al Ministerio de Educación de la Nación para que fuese tomado en serio, más allá de lo que es o Concello da Coruña. Porque, a ver, aquí en Galicia nosotros tenemos artistas que salen, me acabo de encontrar con Fer y con Carmen, una persona muy querida por mí, me regaló este libro, que lo acabo. Aquí hay gente que tiene un arte que sale por los poros. Entonces necesitamos lugares de expresión para la colectividad, para la gente, para la juventud. Una cosa multifacética. El Instituto Di Tella empezó, falando en galego, como una toleada. Porque aquello ni la mitad de edificio, eran unos galpones perdidos en un campo, y luego es internacionalmente conocido. Además, marcó, creo que en el año 1980, marcó la famosa, los artistas de la década del 80, que quedaron con ese título, de toda esta gente, y que hubo gente importantísima, y empezaron así de la nada. Lo importante es no bajar los brazos, lo importante es un poco más de ánimo, porque nosotros tenemos un problema que aquí, desgraciadamente, lo que decían con el asunto de las elecciones, siempre se pospone todo por las elecciones y el mundo tiene que seguir andando, la gente tiene que seguir siendo curada en los hospitales, los colegios tienen que funcionar y el arte, que yo sepa, es lo fundamental. Porque acá nosotros en Lugo, no sé si ustedes conocen el Inludes, el centro de una maravilla. Yo, que soy fanática de la zanfona, porque mi padre era gaitero, encontré una sorpresa el día que entré, que hay una habitación que tiene la zanfona de Santalice. No sé si saben quién es Santalice, sí. Pero que sí. Y tiene toda la ferramenta de él, el banco de Carpentar, todo. O sea, un micromuseo de un hombre ilustre, porque no solamente es Castela de Rosalía. En Galicia tenemos para llenar 3 cárceles como esa, de arte y de todo lo que tenga que ver con la cultura.
Seguro. Entonces, como sabemos perfectamente que una civilización se caracteriza por su avance con la cultura, nadie dice había tantos ingenieros, tantos abogados, no. Grecia se caracteriza por los edificios que tiene, el arte, las estatuas, los monumentos. Y Galicia nosotros tenemos, es impresionante. El gallego de por sí, yo le doy, y lo termino con esto, le doy la razón a que cuando nuestros ancestros, 300 años atrás, 400 años atrás, no tanto, 200, tenían que hacerse los carros, eran ferreiros, carpinteros, gaiteros, tocaban el tambor, tenían que hacerse los instrumentos porque no había fábricas para comprar. Y eso se ha heredado en las manos. Eso lo heredamos todos. De ahí que tengamos, es una cantidad de gente que cuando vamos fuera se quedan asombrados de la cantidad de cosas que se hacen aquí en Galicia. Desgraciadamente no esperen apoyo de la política. Y del PP, olvídense, sin partidismo. Por favor, si hay alguno del Partido Popular, no sé, bueno, en fin, mejor que dejemos la parte política. Pero no esperemos a las elecciones. Los artistas tenemos que ser libres. Yo soy artista plástica. Entonces, lo mío es la pintura. Tengo un hijo, un día cuando llegué a Lugo, después de toda mi vida, hace 10 años, 6 años atrás, hace 10 años que llegué a Lugo, pero hace 6 años atrás, mi hijo es aviador, tuvo un accidente, no puede volar, se dedicó al dibujo, era muy famoso en América como pintor de aviones al óleo, y empezó a pintar dibujo manga. Pues hijo, fui al concello, hablé con José Ramón Besteiro, nuestro vicepresidente, le dije, mira, tengo 25 cuadros. Fue seleccionado en el Salón de Barcelona. ¿Por qué no podemos tener un salón aquí? Pues mi hijo fue el que ganó el concurso del cartel La Coruña, del cómic, hace 4 años atrás. Sebastián Gabriel González. Sí, nesa, o sea, bueno, sin ánimo de interrumpirlo, pero que eu creo que nese sentido, bueno, eu creo que unha da idea destas conversas, no, é reivindicar tamén esa capacidade da cidadanía a hora de facer. Home, que sí. Entón, eu entendo que, o sea, bueno, no, que non é tan importante, non, nese caso, tanto o partido que goberna en sí, no, que ao final é o de menos, no, sino que está claro que implica, non, a serie de decisións que van a afectar, non, na nosa vida, pero que aquí hai unha forma, que hai un facer, non, e ese facer tamén se manifesta en todo este traballo que non é que se ocupara o espacio, pero senón que houve todo un traballo de sensibilización e de traballo de cara a que a ciudadanía, eu creo que na Coruña, eu son veciño máis ou menos da Coruña, que se reivindique o carácter cidadá do proxecto Cárcere, quero dicir, que ao mellor non temos en sí ese espacio, eu creo que tamén seguramente moitas queríamos, nos gustaría ter ese espazo, pero que si polo menos se conseguiu que a ciudadanía sea consciente da necesidade de que ainda que logo estén 4 persoas, non? Sí, sí. Que non, claro, a participación política hai que entendela, máis ou menos, eu creo que tamén na actualidade, que esa participación fala moitos da granularidade. Esa granularidade vai ter que vir en que, bueno, pues uns traballan máis menos, outros forman parte do núcleo duro, outros participan 3 días, outros 4, outros días apetecen un día. Claro, porque ao final estamos no noso tempo libre, bueno, a precariedade na que nos situamos tamén non facilita que podamos seguir vivindo, hai que subsistir, ¿no? Entonces, bueno, claro, a clave é esa participación, que sea menor ou maior, pero, bueno, ao final o que se conseguiu, ¿no? É que na cidadanía todo o mundo, eu creo que máis ou menos se compartido, porque vemos aquí, víamos un vídeo no que aparecía o exalcalde da Coruña, vale que sería por unha cuestión electoralista del, pero vamos, que Podría dar arquitectura. Sí, pero vamos, que estivo, que sí, o sea, que sectores tamén máis tradicionais. Que de feito pusemos unha bomba, metafóricamente falando. Sí, non sei se víades, que eu xa non me acordaba que dicían. O das pelotas. Claro, nos aí é unha cousa humorística, e valga hoxe que o afecto vai directamente implicado no humor, o cal está moi ben. E o afecto que non se me vaya, eu creo que non preguntamos, pero creo que a maioría de persoas que pertencen e pertencerán ao proxecto Cárcere é por afecto ao edificio. Por afecto. Por proximidade, ou ben espacial, ou ben simbólica, ou por amor, que falaba de sonte tamén moito. É por amor. Pois se non, vamos, non sei, a mellor houve xente que entrou por outras cousas e logo marchou, pero é o afecto, non? Non, só vou rematar dicindo a bomba do alcalde. O Día Mundial de Arquitectura do 2011 foi Arquitectura e Dereitos Humanos. Entón, o presidente do COAC dirixiuse ao proxecto Cárcere e convidouno, isto quería comentarlo porque o proxecto Cárcere somos 4 non sei que, pero hai xente que nos chama.
e sobre todo os medios de comunicación nos dan Exacto, temos bomba, moito cariño. Sí, Hai un compañeiro tiranía. do proxecto que se chama Tomi Legido, que forma parte de Coac FM, a Radio Comunitaria da Coruña, que nunha das asambleas dixo que o Gallá chegáramos a ser tan queridos como o Dépor. Sabes, no sentido afectuoso outra vez, non? Ou vamos. Bueno, o Día Mundial da Arquitectura convidáronos a participar no acto que iba a ter no cárcere da Coruña, pechada, Última vez guardia. que se abriu. como? Última vez que se abriu. Última vez que entrou xente públicamente a facer un acto... Todavía non había guardia. Todavía non había guardia, é certo. E convidáronos, e nós atónitos, perfecto, que queredes? Pois nada, que fagades unha performance, algo artístico, sabes? Hai que xustificar que a xente pense dentro, non? Vale? De acordo? Entón, en 4 minutos e medio surdiu unha performance que era que antigamente, porque cando te basas, é moito tema todo, pero cando te basas na memoria histórica, ou non, ti recolles, hai xente asombrosa de imaginación dende os tempos, non aquí, en todos os lados. Entón, houve unha época no cárcere da Coruña en activo que pola súa condición orográfica ten unha pendiente por detrás bastante, de feito está excavada na canteira do cárcere. Por medio dese terraplén, os colegas dos de dentro tirábanlle pelotas de tenis furadas con droga dentro, que chegaba volado. E os outros, vale, chegou e tal, se escoitaban voces, se falaban, chegou, tal, bueno. Entón, nós dixemos, coño, pois vamos facer unha metáfora e unha compañeira que hoxe tiña o sitio, vamos, estaba leiro, Carmen Cotelo, é actriz, e tramamos, entre todas, así, pois facer unha especie de metáfora de que ela era o cárcere. Todo isto non sabía nada o alcalde, ni ningún da corporación, nin siquera o propio presidente do COAC que nos invitara. É dicir, que a bomba foi total. Que ides facer? Non, unha performance, non te preocupes. Xa verás, vai quedar precioso. E lle reventamos o acto dignamente e con educación. E artístico, de forma. Exacto, e con risas. Si vedes, o alcalde riu como nunca. O teniente alcalde non Era tanto. moi campechano. Era moi campechano, ou é campechano 2. Eu creo que tamén unha cuestión que tamén sinalaba ela, e eu creo que tamén rondou moitas preguntas, e, bueno, algúns debates nos que tamén estiven aí, que por que non ocupaste dese espacio, non? Quer decir, hai outros espacios nos que, bueno, despois de tanto tempo, diste, bueno, seguimos, non? Hai un socialmente aceptada necesidade de uso deste espacio, e, claro, porque ao final non decidiste o mellor, de dir, bueno, pois me meto aquí, ocupo e a través do facermo reivindico tamén este espacio como nós. Claro, o noso problema coa política é máis que nada xa non que nos axuden ou nos apoien, senón que non obstaculicen, que foi o problema. Eu xa cheguei cando estaba pechada calicanto co señor guardia ali. Entón, imagino que a razón pola que non se ocupou ao principio era porque era o principio. Entón, sí que había avisos de que eso fose ir adiante en connivencia coas institucións. Entón, imagino que esa idea inicial era facelo colaborando co Concello de alguma forma. Despois, houve esa outra parte na que se pechou absolutamente, que eu entendo que un pouco, non absolutamente, pero se pechou, que foi aí esta cousa de dúbida, non sabe se tirar para diante ou para atrás, e despois xa chegou cando se pechou absolutamente. E nese momento, obviamente, só che queda falar con eles ou entrar, non sei, atas o guardia e te metes dentro. Entón, non sei se tono que sí que... Non se ocupou, Porque a Asamblea decidiu que non. entre outras cousas, estivo sempre na mesa, lóxicamente, porque, claro, se ti ves un sitio que se está degradando e o queres ti ese sitio, pero é porque, creo, é un lugar, ten 13.000 metros cadrados en extensión total, non? Pero é un sitio ingratísimo. Climáticamente ou meteorolóxicamente o que queira de ser un cárcere, ao lado do norte, da nortada, que lle chaman en Monte Alto. Entón, en verán, cando fixemos as jornadas, a xente collía catarros, porque é un lugar que pasan todos os ventos do mundo, no panóptico, vamos. Entón, foi a condición fundamental, porque a ocupación non pode ser, bueno, ahora pecho e me piro, vou para casa, sabes? Entón, non, e de feito, hai xente ocupa na Coruña
que respectou ao proxecto Cárcere, cando abrimos as xornadas non sabíamos que iba a ir xente a controlar o espazo. E foron os ocupas, que agora viven na Rúa Toro, está estupendo. Bueno, onde vivan. Sí que temos os espazos. Exactamente, e tiñan antes, os botaron aí un ano de un convento, exacto, de Palavea, e esa xente xa nos dixo públicamente tamén que estiverán mirando, pero por respeto ao proxecto Cárcere e tamén porque é un lugar inabordable, de espazo grandísimo, fríísimo, non. O sea, e agora mesmo máis que non ten ventanas, non ten portas, non ten vidros, sabes? Entón, creo que é a máxima, o máximo pensamento, porque cando se formou a historia foi en novembro, e collimos todos un catarrazo brutal ese día, lóxicamente, porque te estabas parado 2 horas e te morrías de frío, e despois é por eso, porque un lugar non ten calefacción, lóxicamente, tería o director, se a tiña, e o resto de xente sobrevivindo como podían, lóxicamente, porque non me imagino eu realmente a vida ali, non? Non a cela de... Pero aínda así, como viades nas imaxes que estaban pasando, en maio, bueno, en torno a todo o ano 2011, houve un grupo que era o grupo de infraestructura, formado na maior parte por técnicos, que entrou moitas veces, se fixo o levantamento completo do edificio, como estaba o estado en aquela época, igual. E aínda así, non se vía como viabilidade de, pues, por condicións climatolóxicas e demais, moi complicado. Enlazado tamén un pouco co que comentaba Silvia onte, tamén o mellor en Tabacalera era máis sinxelo porque o estar no centro, por así, en Madrid, que podes dialogar máis facilmente coas institucións, é máis sinxelo, e noso estar na periferia, na Coruña, no extremo noroeste, tan distanciados do SIEP, a pesar de que sí que se tivo contacto con eles, se foi a Madrid a solicitar o uso e demais, como que, bueno, va, vides un día e o día seguinte nos olvidamos. Nunca nos contestaron. Non responderon, claro. Tamén é... Unha banda é que se manteñan as tradicións, porque na Coruña, que son da Coruña, na Coruña é unha tradición de poñer a vixiar cousas importantes, non? Como as bandeiras na coraza e tal, entón, as tradicións están. E eu creo que precisamente por iso tapiar, non vaya a ser que salga un Borges e la fastidiemos, non? Pero unha pregunta é, claro, pasastes por goberno local do PSOE, Paco Vázquez, PP Negreira... Bueno, bipartito, perdón. Foi o bipartito. Bipartito xa non estaba... Bueno, sí. vale. Eso é... Que xa estaba acabando, que foi que no seu momento que posibilitou esas iniciativas. Sí, bueno, pero era o bloque, nos tocaba o bloque. Con digamos, cultura, sí. con cultura. Foi que inicialmente posibilitou esas primeiras xornadas, realmente. E agora estades Marea Sol, máis ou menos. Que perspectivas hai de que se faga algo co edificio? Porque eu sí que creo que un éxito, decía antes Fran, que a cidadanía sinte súa a cadea, o edificio, sinte que se pode destinar agora se fan un hotel de luxo ali, que é unha mala idea por outra parte, ¿no? Pero creo que a cidadanía non nos recibiría ben, ¿no? Entón, agora, hai algunha perspectiva de que realmente... Eu vou ir un pouquinho máis atrás en ese sentido, porque, bueno, unha parte do traballo do ano pasado e do anterior foi poñernos un pouco en perspectiva desas eleccións. Entón, fixemos un traballo previo que consistía en reunirnos cos partidos políticos para que nos escoitasen e para que levasen a Proxecto Cárcere as súas intencións nos seus programas políticos. E, bueno, en certa maneira o conseguimos, a excepción do PP e Ciudadanos, creo que tampouco, non? Como? Ciudadanos creo que tampouco. Ciudadanos non chegamos a Foi de recente. Quero dicir que si houve un traballo previo nas asambleas de promover eso, ¿no? Para que se nos escoitase e para que realmente nos atendese, ¿no? Entonces, en estos momentos, pois, esta marea, bueno, algo máis nos escoitan, pero aí estamos traballando, ¿no? Que ao final o tema administrativo, burocrático, se come todo o demais, non? Entonces, bueno, sí, xa vai, hai moitas cousas máis prioritarias, e máis isto, bueno, estamos en negociacións co Ministerio, a ver se... Pero o tempo vai pasando. E o edificio... Exactamente. Entonces, a cousa é, nas conversacións que tivemos, é que moitas veces non fai falta o uso completo do edificio o primeiro día, que non ten sentido, e non é viable tampouco, non? A parte de adiante do corpo de benvida, que é o corpo máis pequeno, que eran oficinas,
e que un corpo bastante abordable pode ser o inicio para que a xente empece a coñecer o espacio, que se empeza a ver actividade e que eso produza pouco a pouco ir accedendo a outros espacios, como os patios, como espacios que dan máis posibilidade, non? De todos modos, en ese sentido, queremos ter certa esperanza, non? Porque nos 4 anos do PP ben é certo que non nos recibiron únicamente Que, de feito, vamos, xa se nos esqueceu, pero un mes antes das eleccións, penso que se gaña o PP, Proxecto Cárcere estaba moi aí se iba a seguir, porque outros 4 anos de que te ignoren absolutamente, pois levamos máis reunións nestes, bueno, xa case un ano de marea co Concelleiro de Urbanismo que as que tivemos cos concelleiros do Partido Popular. O Concelleiro de Urbanismo pertenceu ao Proxecto Cárcere e a Concelleira de Igualdade. De feito, a única reunión que tivemos co PP foi, que podemos sacar tamén ese tema agora, non? Foi a raíz dunhas xornadas que fixemos coa Transibérica, non? Aquí na Coruña, que, bueno, un dos membros desa rede, pois, tuvemos unha reunión co Concello, foi o único momento no que nos recebeu a... Que me dio un papel de mediación. Sí, pareceu importante que xente catalana estivera en Coruña. Claro, darlle importancia, pero a concelleira tampouco lle deu Bueno, máis pero importancia. ven un pouco a resumir como foi o funcionamento durante 4 anos, non? Realmente non nos recibiron e nós si intentábamos que houvese ese, bueno, certo diálogo, polo menos que nos escoitasen, non? Despois, por outra parte, está tamén o que decía Fran, de aínda que non estean no traballo do día a día toda esta xente, sí que cando intentamos facer cousas fora, sempre se suman un montón de persoas que están aí de forma puntual, pero que sen a súa axuda non seguiríamos seguramente, non? Porque unha cousa é facer unha acción e ir os 4 de sempre, e outra cousa é convocar e que se achegue, pois, xente da memoria ou da radio comunitaria ou simplemente veciños do barrio que igual non se achegan directamente, pero ven que estás facendo algo diante do cárcere e sempre se paran a falar e che explican o que era para eles o cárcere porque vían ao lado e che din, pois claro que si, isto é imposible telo así, e eso sempre che sube moitísimo a moral porque dis, bueno, pois, aínda que o resto dos meses pareza que estamos aquí sós falando sempre os mesmos, pois sí que é certo que esa demanda ou ese sentir está detrás. E tamén axuda moito. Sí, eu quería falar deso precisamente, que eu si o notei o día este das portas abertas, desos 3 días, non? Que hubo un montón de actividades, tanto, bueno, exposición de escultura, bueno, estamos vendo ahora mismo, son estas imaxes, non? Que a exposición chamábase Liberdade, non? Teatro, houve Radio Cuaxe funcionou dende aí, bueno, hubo un montón de cosas, a verdad que foi unha maravilla. Eu que puiden notar ese día, porque había moitísima, eu non sei canta de xente había aí, pero había moitísima xente, é como a forza da xente do barrio que quería volver a ter ese espacio, non? Entón, eu creo que é moi importante a memoria do espacio, o sea, a memoria do espacio dentro da cidade, non? O sea, particularmente no barrio de Monte Alto, pero tamén a nivel de cidade, o que significou ese espacio non só como unha prisión, senón todo o que ten todo ao redor, non? É dicir, a historia das familias, as visitas, bueno, un pouco todo eso. Por non falar tamén doutra pata do proxecto Cárcere que é a memoria histórica, non? Que ven tamén un pouco da man con nós, que despois, se queredes, podemos falar deso. Eu tamén si, bueno, un pouco tendo máis ou menos, entendo que máis ou menos puido ir debuxando un pouco tamén ese transitar e ese inicio de traballo, non? E un pouco na idea tamén do que se sinalaba, que era falar un pouco dos afectos e dos coidados. Eu creo que tamén é preciso tamén, me parece a mí que vou tamén falarnos, xa temos máis ou menos, non? Debuxada esa imaxe, non? Porque eu sí que me acordo, por exemplo, e xa estivestes apuntando agora tamén, de falar unha vez cunha compañeira que estivera colaborando con vos, e entón ela me decía, nada, eu deixeino porque quedei cansa, porque isto non iba máis, sabemos que isto non se vai a abrir, e, bueno, pois me meto a mí actividades, iniciativas e proxectos nos que
colaborar, e entón, bueno, pues sí que se desenganchou, ¿no? Entón, claro, entendo que tamén eso, bueno, que apuntabades que é un desgaste tamén. E entón, bueno, pues un pouco de alguma maneira tamén que, non sei, que estrategias tamén seguistedes, sei que tamén fixestedes algúns encontros, ¿no?, de mediación, un pouco para ver, bueno, porque é verdad que seguramente moitas das persoas que estamos aquí, que tamén estamos en proxectos, tamén sufrimos esos desgastes, non son proxectos militantes, sino mesmo noutros proxectos tamén empresariais ou de vida, non? Nos que hai tamén dificultades e como, non sei como... Sí. Sobre o de a xente que marcha e todo isto, eu recordo unha vez, non sei se houve moitas desercións seguidas e nos preocupamos, pero nos plantexáramos como mandar unha especie de cuestionario de por que marchaches. Ao final non o fixemos, pero estaría ben, a verdade que sí que sería interesante, sobre todo neste tema. En ese sentido, penso que non abordamos directamente de ninguna forma, simplemente quen quixo e puido volver sempre foi absolutamente libre. De feito, últimamente se volveu sumar unha persoa que estivera no principio, despois tivera que marchar, despois volveu pero non tiña tempo, últimamente está asistindo a todo con nós, ese ningún problema. E despois, o que sí que xa máis centrado quizáis nese traballo interno de grupo e de afectos e cuidados, hai que dicir que non houbo moitos conflictos en Proxecto Cárcere, máis ao principio, por iso que dicíamos de que había moita máis xente e moito máis descoñecida e que igual sí que tiñan unha visión moi clara do que querían facer, entón se non era por aí, pois xurdía o conflicto. Pero sí que tivemos así un pouco grande, máis por cousas persoais, quizáis, choque de caracteres que sempre se dá. E a raíz deso foi cando empezamos a facer isto que lle chamamos de xornadas de convivencia, que era o que víades aí que levamos 3. Tres ou 4, xa non sabemos. Ademais de iniciar, que estaba aí na fotofixa, non? Que xurdiu un pouco como para intentar curar ao grupo despois dese conflicto, porque igual sí que quedou un pouco tocado. Entón, a partir de aí, nos vimos que funcionaba. Non é especialmente traballado tampouco, sí que temos unha persoa que o temos anotado nas apuntes que traíamos para hoxe, que a figura de Mariola, porque unha persoa moi importante dentro do grupo e que sí que traballa máis todas as cousas de cuidados e facilitación e todo isto, que quizás sea que o toma máis en serio e o resto imos deixando un pouco máis, sí. Pero sí que fixo esa primeira xornada de convivencia para intentar pasar non un día inteiro, pero case xuntos e traballar as cousas que igual nos levaran ao conflicto e como traballalos a partir de aí, e tamén porque xa eran un deses puntos no que era bastante frustrante todo, estábamos de enerxía cero, pois intentar ver por que seguíamos e cal era a visión de cada un para seguir adiante. Que antes Tono dicías, o do afecto edificio. Cando eu entrei en Proxecto Cárcere xa estaba pechado. Entón, sí, sinto afecto edificio, pero máis que nada é polo grupo. E, de feito, nunha destas, ou nas últimas xornadas de convivencia que fixemos, cando falábamos de por que seguíamos en Proxecto Cárcere, todas coincidíamos no grado máis alto prácticamente que era polo grupo. Porque, aínda que sexamos, que iso tamén é curioso, xente moi distinta, en idades, en xénero, en formación, porque é absolutamente diferente, por algunha razón, porque ademais tampouco nos coñecíamos de antes, nos levamos moi ben. É prácticamente un grupo de amizade. Que, por outra parte, tamén ten a cousa esta de que a xente de fora igual lle pode costar máis, non? Porque é un grupo máis pechado, non pechado, pero sí, porque nos coñecemos todos perfectamente. Eu, que estive fora, que estiven desde fora e colaborei alguna vez con vos, nunca tive esa sensación. Así que, polo menos eu, polo menos, non sei o mellor outras persoas, pero vamos, que eso, deso non teñades medo, Retomando un pouco tamén a pregunta de Fran e o que comentaba Laura, o proceso de moita xente ao final era que non podía continuar Proxecto Cárcere porque tiña outra serie de proxectos ou outros temas a nivel de traballo e demais, ou que marchaba da propia cidade, pero aínda así
seguía demostrando ou mantendo ese afecto respecto do grupo, non? E apoio. Sí, e apoio, incluso xente que, pois, por algún motivo marchou por traballo e demais, no momento que puido volver, se reincorporou, ou nos aniversarios, cando podían acudir, se incorporaban, non? Que tamén como moi importante. E o que comentaba ahora tamén Laura ao final, creo que ao final o grupo é como algo tamén especial, non? Por un lado, había xente que, como comentaba antes, que sí que participara en outros grupos, pero xente que non participara nunca, non? E como que se casou tan ben que o grupo como que funcionaba solo, non? Todo o mundo se coñecía o resto, o carácter, como funcionaba, podían traballar como en diferentes actividades, e todas as actividades que íbamos a desenvolver, dende o Jail Art, que foi unha exposición de arte postal, ata actividades dos aniversarios de Chicolatada, A Rede Transibérica, ou este último ano facendo un barco de papel, como que todo o grupo se anima a participar na medida das súas posibilidades. E iso, ao final, tamén, de espacios de convivencia, de traballo conxunto, tamén se nera que o grupo sexa máis forte. Enlazando con eso, tamén tiñamos un pouco anotado, falado, non? Que ben é certo que o grupo tamén ten un porcentaxe moi alto, non sei se por coincidencia ou por como somos cada un, de que notamos, non? Da xenerosidade entre nós e a sensibilidade do grupo, non? E nos facíamos tamén unha pregunta que vos lanzamos un pouco a vos, se iso realmente sería posible nun proxecto cultural máis ouso, non? Donde ao mellor empece a aparecer os cartos, unha estrutura non horizontal, os egos, obxectivos máis concretos, non? Que entendemos que nós non estamos en ese punto, non? Porque estamos un pouco de fora, non? Entón, en ese sentido, lanzábamos un pouco a pregunta hacia fora para ao mellor poder entendernos a nós tamén, non? Dende dentro, non? Non sei como vedes. Non o ven. No, eu entendo que diñeiro todo condiciones. Claro, cada cousa ten o seu... Non, e é verdad que unha vez que entra, pois eso vai a... implicaría tamén uns cambios. É que aquí, por exemplo, houve unha purga política e entón quedou a cidadanía, con todo o que implica. E a partir de eso non podes establecer, digamos, xa nin a pauta, xa nin se deu, nin a dúbida, de xestión cultural, sabes? Non existe. É un grupo unido cara a un obxectivo espacial, físico, que existe, e que no momento, porque ahora vemos isto, cando víamos as xornadas, a xente iba só a mirar o cárcere, porque o cárcere ten un atractivo intrínseco, fagas o que fagas, como se pos ali a Nureyev. Nureyev queda reducido a un muro e ás reixas, co cal, para nós, o plantexamento xa non houbo nunca, penso. E agora falábamos tamén, despois das xornadas houve unha asamblea, lóxicamente, e se resolveu que as xornadas non eran o que quería Proxecto Cárcere, porque Proxecto Cárcere non quere programar nada. Proxecto Cárcere quere o contrario. É unha actitude pasiva, é un movimento social, pero é unha actitude pasiva. Quere que a xente, a mesma que forma o Proxecto Cárcere, faga o que sabe ou o que non sabe, o que faga, e que teña respeto. Porque o cárcere o que primeiro que faz é respetar o sitio. Porque, bueno, agás os animais que entraron, que hai unha chea deles, seguro, que destrozaron completamente un sitio, bueno, sagrado ou sacro, desgraciadamente, pero é impoñe, chegas ali, agora xa non tanto, pero cheiraba a ferro, e dicías, ti, como, sabes, estás como alerta de todo o que poida pasar. E a partir de aí, faz... O rapaz que saía aí tocando a guitarra española, ese chegou por aí e dixo, podo tocar? Claro, toca. A xente paseando e o tipo tocando. Era un clímax. Non podes pedir máis, non hai que andar buscando que si ahora el clavo lo pongo, pero para que non se vea, porque el cuadro en el Prado. No, a cultura é moito máis ampla, e non estou dicindo ninguna novidade que todo iso, non? Entón, ese é la verdadera esencia del arte. Exacto. No atada a nada. Nada. Libertad, pon aí, exacto. Un lugar donde podemos Y respeto, ¿no? Lo positivo, lo positivo es que yo de causalidad me cruzo con Fer y con Carmen y me dice, hay un acto. Entonces vine para que no tenía idea de lo que estaban haciendo.
Lo importante sería la propaganda la que vende. Hagan reuniones. Lo que tenemos que hacer en Galicia es unir las provincias. Parecemos los catalanes, los madrileños y los vascos. Galicia, La Coruña, Pontevedra, todos separados. Unirnos. Hacer reuniones así. Por ejemplo, ir dentro de poco a Pontevedra, luego ir y tratar de que esto sea una cosa de interés de todos los artistas de Galicia. Porque necesitamos Pero hay otra un cosa. lugar como ese. Disculpa. Es tan grande, interesantísimo, para expresar. Aquí en Lugo hay muchos artistas plásticos, muchísimos. Y se están yendo algunos a Bruselas a exponer. Está claro. Tengo una amiga que se tuvo que ir. Luz de Arriba, es uruguaya, pero hace Sí. 25 años que lucha por Galicia, por el asunto este de Rosalía, de la mujer. Y es una mujer que tiene un entendimiento enorme de lo que es formar estas cosas. No sé si ustedes tocaron con ella. No. Pero sería interesante, o sea, esto que hicieron hoy, para mí es básico. Hacerlo en otros lugares, porque de esa manera nos vamos enterando y cada uno de nosotros, a mí yo aquí me voy con un interés superlativo sobre lo que vi. Porque, Pues si vas ao ojo, cárcere, en Buenos Aires, otra vez yendo hacia la Argentina, obvio, porque allá encontré que fue la de la Armada, donde torturaron a la gente. Hoy es un centro cultural que ni siquiera le pintaron las paredes por dentro. Está como el día que torturaban a la gente. Es un lugar de expresión donde si tú haces lo que haces, eso de que entró un chico tocando la guitarra, tú ahí puedes entrar, pintar la pared, no te dicen nada. Y está siempre lleno de gente. Está vivo, la memoria viva. Y nosotros tenemos bastante para que no olvidar nuestra memoria. Así que les agradezco infinitamente. Igualmente. La verdad que Gracias. me dio muchísimo gusto haberlos conocido a todos. igual. Y ustedes tienen página web. Sí. Proyecto Cárcel. Proxecto Cárcel. Vale. Blog Galiza. Vale. Entonces, lo que voy a hacer... No me galego, gente. Igualmente. Espero exponer en ese lugar. A ver, Vaya. sí. Sí. Chao. Me chama a atención Colle o micrófono se foque é para que se escoite un dos pouco. afectos, o respeto que hai en torno a un edificio que foi un lugar de represión. Entón, como se pode explicar eso? Que se sinta ese afecto e respeto cara a unha prisión. O sea, Donde hubo sufrimiento, ¿no? Sí, claro, é un sitio de represión, de sufrimento, de Precisamente. de coerción. A idea un pouco tamén porque surde esa intención de recuperar ese espazo. Primeiro, porque está nun lugar emblemático da cidade, en torno á Torre de Hércules, nun punto clave, non? Entonces, por un lado, cando estamos facendo o plan de viabilidade, pensábamos que, por un lado, toda a xente que vive no barrio de Monte Alto, que é a zona máis alta da Coruña, e que dá cara á Torre de Hércules, ten ese edificio no seu ideario, queiran ou non. E incluso todo o paseo marítimo, que foi un gran destrozo no urbanismo de Coruña, pasa por diante. Entonces, a xente o sigue mantendo no seu ideario. O que pasa é que está pechado e sigue como cun telón de fondo, non? Entonces, a idea das xornadas que se organizaran de portas abertas ou actos dentro, o que intentan é mudar a memoria que temos dese lugar. Como? Pois, podendo vivilo e transformalo, non? Cos nosos actos, poder transformar esa memoria, manténdoa tamén, porque é moi importante manter a memoria histórica e todo o que pasou aí, pero a vez non deixalo como unha laguna ou algo que non lle damos importancia, non? Porque o problema que ten é que toda a cidade é un espacio recoñecido, pero o non darlle importancia e do tapialo e demais é algo como que o temos aí, pero se en cambio podemos vivir e transformar dende dentro, podemos mudar esa percepción, ¿no? que temos. Por eso é un pouco, eu creo que toda a motivación que temos é intentar entrar para mudarlo, non derribalo ni nada de eso, porque, por exemplo, falábamos coa xente de Carabanchel, que intentamos que veña a Coruña, e tamén tiñan o espazo do cárcere de Carabanchel como un espacio emblemático, que querían transformalo e utilizalo. E cando se derribou o propio cárcere, como foi en plan, como que non lle solventou todo o conflicto que tiñan co propio edificio, porque derribalo non existe, pero o espacio no que existía todo ese desapareceu sen poder transformalo, non? Entón, un pouco esa intención, non sei se... De feito, o propio escritor do libro El Carabanchel, el derribo de la vergüenza, vaise presentar o mes que ven. Sí, non hai publicidade, é propagación de que imos facer unha cousa o 12 de maio na comuna, en Monte Alto,
un centro social. E foi por afectos, porque se empezou a dar moitos abrazos. Absolutamente, estamos rodeados de afectos. Coñecimos. E é o home este que escribiu un libro e nos contaba, outro día fomos Laura Maseu a Madrid por traballo, e nos contaba que el, claro, e o propio alcalde da Coruña, a Negreira este, contaba o mesmo. Ti, cando estaba en activo, pasabas e mirabas de esguello ese sitio. Porque a mirada frontal era perigosa porque directamente te preguntaban que coño fas ti preocupándote de algo que non te tiene que preocupar. E este home dixo que era un tocho brutal, Carabanchel, brutal, e o tipo vía como algo manifestamente horrible, pero cando se abandonou e entrou, dixo, como? Isto non se mueve de aquí. Isto hai aquí valor suficiente, non? Co cal, é o que preguntabas, resulta que pode ser posible porque houbo xa moitos actos e a purga está feita. Eso podo dicilo eu sin ufanarme, digamos, nin fanfarronear nada. A purga está feita. Queda seguir purgando, pero xa se lle quitou o aroma ese de... Porque houve moito acto espontáneo, non tan espontáneo, moito choro, sabe? Está purgado, é como un velatorio. Ao fin e ao cabo, purgas. Pois isto igual. Non fai falta que pasen 20 anos facendo actividades. Non. Está purgada. Quitarllo foi non difícil. Foi extraordinariamente chupado, porque do horror, o contrario, do horror, que é o respeto, o humor e o afecto. Pouco máis. Da xente que nos atopamos, a verdade é que os que a queren tirar é unha ínfima parte. De feito, a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica é dos colectivos que máis colaboran con nós e que máis interesados están en que primeiro non se tire e segundo que se abra xa dunha vez, non? Para ter ali un de feito, centro hai de unha memoria. anécdota moi triste, pero, bueno, cando abriu o Concello da Coruña o cárcere despois do S8, non vou dicir datas, non me acordo. O sea, era un festival de festivales. Foi o que abriu o cárcere. Foi realmente, físicamente, o S8 foi o que fixo porta aberta. Comezos de 2011. creo que foi. Exactamente. O Concello fixo unha exposición de John Berger, de Isabel Coixet, que se titulaba From A to G, vamos, de Isabel a John, e eran cartas de John Berger e las celas, pois, Isabel Coixet fixo fotos, foi un documental de John Berger, pero no panóptico, o panóptico é o... Espacio central. Exacto. O que miras. O templete, exacto. exacto. A todas as celdas. O ollo de que todo lo sabe. No panóptico colocaron nos vidros, pois, cartas e fotos, pois plotters, non? Entón, resultou que unha persoa chegou ali e leu a carta que lle mandou o seu pai antes de fusilalo. Quer dicir que a purga está feita porque é de tal terror eso, ¿no? Que chegar e ver eso que, bueno, eu non me imagino, ¿no? Pero, sabes, está colmada de anécdotas así, ¿no? Porque isto o sabemos, pero a cantidad de xente que pasou por ali estivo como un amigo meu que non tiña galería de arte, non tiña nada que ver, e fixo a obxección de conciencia no cárcere, sabes? Un lugar, claro... Méndez Ferrín, non? Exactamente. Alcaldes que morreron, ali. que non morrían directamente no cárcere, morrían na praia que se ve onde fixemos o barquito, que este ano lle fixemos, bueno, ano pasado, os 5 anos nosos, foron como recreando, entre aspas, recreando non, pero sí, purgando a praia tamén, si se pode. Porque tamén era un lugar... Ahora van bikinis e bañadores, pero aí hai moito asco, ¿no? Digamos. Entón, iso, que é un lugar que desenvolve afectos por antítese, non por antítese, tens que revolverte contra el terror, como hacinados. Hai un libro impresionante que se chama A crueldade inútil, que é escrita por un preso represaliado dos 50, que describe realmente hacinados 12 persoas nunha cela de 30 metros cada con media bichuela para comer patos. Chegaba o tío e os mataban de fame. Non lle daban de comer por pensar distinto. Entón, todo iso, lóxicamente, non fai falta ni ser superhéroe ni nada. Hai que romper. Está roto, insisto, seguro. Polas cousas que se fixeron. E se hai alguén... A idea é que co traballo que se vaya facendo se vaya normalizando. ¿no? Claro. Se pasaba, non? Nas jornadas de portas abertas, seguro que acudía xente... Houve un día aos xoves, que o direi sempre, que estaba cheo de xente maior.
que non fixemos difusión, non tiñamos un duro, non había nada. Pero a xente maior, lóxicamente, pasou 1000 veces por ali e querían saber que pasaba ali dentro, entre aspas, non? Ou imaginarse, porque é un lugar moi evocador tamén. Ti entras ali, casi todo o mundo entra coa cabeza arriba. Quere dicirse para deixar ver como o mundo pode chegar a facer brutalidades como este edificio, que non ten outro xeito que o contrario, realmente. Creemos. E aí a xestión do conflicto, non? Nese sentido, claro, como un lugar de represión e de dolor e de sufrimento, existe, está nunha cidade, forma parte desa memoria cidadá que as persoas que transitaron. Claro, está aí. Exacto. Entón, claro, que temos que vivir con esa realidade, porque esa realidade non podemos ocultar. Moitas veces, cando se fala tamén mellor en Francia, en outros territorios nos que hai houve esa, e a veces tamén as linguaxes, esa linguaxe como políticamente correcta, que parece que de alguma maneira evitas ese conflicto, non? Porque, claro, non dices determinadas palabras, porque eso pode resultar molesto, entón parece que vivimos nunha especie de pantalla, pero logo realmente están detrás todo ese conflicto, só lo que ocultamos. Entón, de alguma maneira tamén podemos caer nesa situación de que, ao final, este espacio de presión e de dolor se oculte, pero, claro, temos que vivir con eso, que ali ocurriu eso, e iso non quer dicir a que sea óbiceno, de que nos permita a seguir, para reírte, digamos. Claro, e a seguir facendo, pues, e a que nos lle demos outros usos. E, sobre todo, creo que aí a importancia un espacio tan bestial no medio da Coruña, claro, e que este derruíndose, non? Con necesidade que era o que se apuntaba de usos, de espacios para facer, e de prototipar ou hai moitas veces que nos preguntamos se é tanto disparate o proxecto cárcere. Quero dicir, sabes, se é tan repensado, para nada. Un rollo absolutamente de sentido común. Que dicían onte. Que falaba de xonte do sentido común, non é máis que empregar o sentido común. Que sae mal, vaya, bueno, bárbaro, que non haxa accidentes, que non haxa ninguén perxudicado física ou espiritualmente, pero non é. Seguimos en 5 anos sin entender realmente que pasa, non? O PP comprendemos que o miraba cunha distancia brutal, porque, claro, vete a saber... Si, o tema da memoria, igual non para nós, pero sí que sigue sendo aí un tema... Sí, o tema da memoria... De feito, antes cando presento volver a política, pero hai unhas semanas se levou ao Congreso o tema do cárcere para intentar conseguir esa revocación sen ter que pagar. E, por exemplo, o que dixo un dos partidos políticos foi precisamente o tema da memoria. É dicir, se vai dedicar a iso, non queremos que se revirta de forma gratuita, que é... Claro, exactamente. Non me lle morreu ninguén así. Empeza por C e ten un apóstrofe. Sí. Pero agora tamén estaba pensando que, por exemplo, unha das persoas que máis colaborou con Proxecto Cárcere, así, nestas cousas, unha persoa do barrio, é filla dun guardia, non? Non é? Sí, Mari Carmen. Sí. É a filla do carceleiro, non dun guardia. Exactamente. É dicir, o conflicto está aí, pero ten estas cousas curiosas. E ela encantada de que se abra e 1000 historias máis, non? Porque, claro, é que o rollo, a memoria non é outra cousa, non? Non é nin histórica, nin nada, é un recordo que tes. Entón, os peperos estes... Había que pensar que precisamente o que se está facendo é tirar os cárceles que están dentro das cidades. Eso pasou con Carabanchel, non sei que pasará o seu día coa Modelo, que tamén está, pero que se pasades pola Modelo, que é no centro e centro, que ainda, e realmente o que se está facendo é que os centros penitenciarios levalos moi longe, no medio do monte, para que non nos besamos. E preciosos todos, cuidado. E hai algo... Coloristas, Bueno, fixado. sobre el Real me imagino que sí, quieren pero atontar no, directamente. Todavía non me invitaron. Non, pero espero che. Creo que sí. E despois era outra pregunta máis, precisamente no proxecto, como hai un instituto por ali cerca, como son as relacións con os centros educativos do contorno? Proxecto Cárcere comezou no instituto que está ao lado, Ángel Casal, precisamente esas primeiras xornadas, non as de portas abertas, pero sí as de xestión cultural foron ali. E este encontro da rede transibérica que organizamos hai un ano e medio volveu a ser ali. Precisamente por recordar os inicios. Nos a veces tamén nos preguntamos, porque o Proxecto Cárcere oficialmente é plataforma, é dicir, ten varias asociacións dentro do que é Proxecto Cárcere.
E moitas veces nos preguntamos se realmente somos plataforma, porque sí que é certo que esas asociacións, máis que un apoio da organización en sí, son persoas puntuais que sí que están moi convencidas do proxecto, que son as que se achegan e nos apoian, non tanto a asociación en sí. Pois neste caso tamén un pouco así. Co Ángel Casal, por exemplo, que é o que temos máis relación, había unha das persoas que era profesora ali que sempre nos puxo todas as facilidades do mundo e que foi a que realmente funcionou de enlace entre o Proxecto Cárcere e o Instituto. Sí que é certo tamén que o Instituto, a través dela, tampouco nos puxo ningún tipo de pega e tamén nos axudou. E, de feito, queríamos facer, porque ali hai non é un FP de integración social e de animación sociocultural, e varias veces intentamos facer cousas con eles polo barrio tamén para que, por unha parte, coñezan o proxecto e, por outra, coñezan o barrio onde teñen o instituto, porque era unha das queixas tamén dos seus mestres que parece que o estudantado non acaba de poñer moito en práctica despois co entorno o que supostamente ali están aprendendo. Nunca conseguimos ao final facer iso por falta de tempo, por incapacidade de meter na programación, pero... Había momentos, estaba recordando cousas, de afecto, non sei, que a xente, en vez de chamar ou chamaban ao 010, que é o teléfono, e preguntaban o noso teléfono do Proxecto Cárcere para preguntar polo cárcere. Quero dicir, se nos... Sí, é o correo e por aí sempre chegan, mira, para entrar no cárcere como facemos? Agora, salteino así, non era anacrónico, pero veume a cabeza ao falarte, porque foi a propia persoa esta do Ángel Casala que se dirixiu a nós creendo que estaba aberto para poder levar aos alumnos a animación sociocultural. Entón, nos aí dixemos, está pechado, como non nos axudes ti, non ides facer polo muro o que irades ou non. Pero era por iso, porque despois tamén resulta que se te... Marful chamou a Marful, o grupo este, querían facer unha xira surrealista e o Cárcere da Coruña entraba dentro e dixemos, podedes tocar fora, pero dentro vai ser que non. Sabes, creen que incluso que estamos xa xestionando. Exacto, que desde fora, non? E teóricamente. A verdade é que nós sempre intentamos facer as actividades nese oco que estades vendo o estudiante do edificio central, porque non está dentro do edificio, o cal non teñen ningún motivo para decirnos causas de seguridade ni nada. Isto é unha mostra de afecto. Este vídeo é unha mostra de afecto, porque estaba caéndose tal, e nós dixemos, nós estamos en obras, e fixemos unha parodia super barata e super sencilla. Eso era o que iba a dicir, non? Que sempre intentamos que as accións, aproveitando que hai humoristas na sala, quitarlle todo isto de facer concentracións diante do Concello, non nos vai. Entón, sempre intentamos que sexa outro tipo de actividades ou outro tipo de accións máis divertidas, ou lúdicas, ou artísticas, non? Pois ir pintar ou o que sexa, porque pensamos que tamén é moito máis interesante e non é só protesta, senón que aparte estás aportando algo máis e permites tamén que a xente se achegue e non te mire raro e xa están estes, non? E retomando a pregunta dos cárceres nas cidades, tamén porque me toca un pouco máis, porque son arquitecto e o urbanismo tamén é algo que, ao final, o problema das cidades é que cada vez a nivel especulativo e demais é o que son os terreos máis céntricos, máis para construir vivenda, para construir centros comerciais, nunhas dimensións brutais, entonces son os máis apetecibles. E ao final, o que ten o poder económico é moi fácil convencer o poder político e dende a ciudadanía como que quedamos ao marxe. Entón, é o que moitas veces nos intentamos reivindicar e a ver se a época esta de crise polo menos dá a todo o mundo que pensar e que non seguir nesa burbulla de construir por construir ou como pasou na cidade da Coruña, que se construíron 8 centros comerciais e agora están 3 ou 4 valeiros e pechados. Entonces, un pouco que eso sí que nos permita, pois, que non ten sentido construir un parador no Cárcere da Coruña, que non ten sentido construir un centro comercial ou unha sala de festas. Un museo de coches. Sí, tampouco. Entonces, que se... Iba a ir no Cárcere. Sí.
A crise veulle ben ao cárcere. Desde iso hai este ánimo especulativo, non? De Sí. sacar o edificio e logo se fan apartamentos. Segurísimo. No, Sí. no, Repite, sí. repito, Monse, porque é para que se escoite Que quede grabado, sí. no streaming. Non sei. No, decía que detrás deste desleixo de deixar caer o edificio, si non habería algún ánimo especulativo para con esos Absolutamente. terreos facer Algo deso pode haber. contribuir á burbulla. Sempre prevemos que primeiro, como seo do automóvil que iba a facer Jove, que foi a exposición a fai xusto antes das eleccións, que se barallaba desa sitio. Despois tamén o parador sempre estivo na boca de todos os políticos de facer ali un parador, cando nunha cela non vas construir un parador, seguramente que tiveran que derribar todo e construir algo novo, neses terreos tan próximos con tan vistas a Torre de Hércules, diante do mar, é dicir que eso sí que está aí. A cousa é que na actualidade non hai os cartos para facelos, non? Pero outras cárceles, por exemplo, que tamén eu son de Ourense, e a cárcere de Ourense, propiedade municipal, se está barallando, que está nun lugar céntrico, se está barallando para facer un balneario, cando non ten moito sentido. Un edificio carcelario, construído nun balneario, cando está nunha rúa principal, cerca das Burgas, e se podería utilizar pois para asociacións, son salas máis ou menos pequenas, para locais de ensaio, como que sempre se baralla como opción máis de turismo, venta, como inversión grande, non? Que non ten moito sentido nestes edificios. Bueno, voltando a outras cuestións en relación aos cuidados e os afectos, podemos falar a mellor un pouco de cousas que traballamos internamente, non? Que tamén queremos sacar hacia fora, como por exemplo é o programa de radio, non? Que podes, bueno, eles tres forman parte do grupo da radio. A partir do verles tamén. E que poden un pouco explicar, non? Que xa levamos como 65 programas. Bueno, non poden explicarles mellor. Sí, a parte da memoria histórica da comisión, quizá con que máis traballemos como asociación sexa con Coac FM, que é a Radio Comunitaria da Coruña. Nos, a Asociación Proxecto Cárcere, a plataforma tivo un premio hai uns anos 2011. a mellor 2011, sí, colectivo cidadá. Colectivo Cidadá da Coruña, e o premio era facer non sei cantos meses, un programa de radio que a na Radio Comunitaria da Coruña, non? A forma perfecta de engancharte. Foron listos. Premio logo exactamente, xa traballar, non? Colles a adicción e non o deixas. Aínda que por unha parte non sexa como tal de afectos, sí que é certo que como é unha das razóns pola que máis nos reunimos, ao final tamén se fai moito máis forte o grupo e tamén surden máis conflictos, precisamente porque sí que tes que traballar cara a un obxectivo, que é sacar ese programa cada 15 días sí ou sí, entón aí é cando pois hai visións distintas ou este tipo de cousas, e pois hai esa doble cousa, non? Por unha parte sí que hai igual máis problema, tal, e por outra parte tamén se fai moito máis grupo. Non o facemos todos os que estamos no coordinador. Nos gustaría que estivemos todos. Si hai xente que non lle gusta falar. E iso. E despois tamén nos permitiu ese programa de radio coñecer moitos outros proxectos, non? Porque a partir do programa de radio, pois empezamos a chamar a Carabanchel, e coñecemos xente de Carabanchel, empezamos a chamar a xente de Barcelona, e coñecemos xente de Barcelona. Entonces, tamén unha ferramenta que nos sirve para dar moitos coñecementos de outros proxectos. E outra cuestión que tamén queríamos mostrarvos era o tema da autoformación, non? Porque, bueno, ao final ninguén de nós pois ven de ningún momento social ou, bueno, cada un ven da súa casa e aporta o que pode. Entón, pois, intentamos nutrir de outras experiencias e intentar sacar desas experiencias cousas para o noso proxecto, non? Pois un exemplo pois foi aquí Fran cando veu a darnos ese obradoiro do Mancomún, que realmente foi pois para nós pois moi interesante.
outro foi a Wiki Mariscada, ¿no? Que chamamos nos que foi Intentamos tanto engañarnos. un obradoiro de Wiki, interesante. un obradoiro de Wiki sin mariscada. Bueno, sen máis, non, despois había a cena. Bueno, pero Sí, sí. Sí, pero marisco non, No, marisco É mentira a palabra, o título. Porque a wiki, para que les lo que a veces, claro, falamos, ¿no? De wiki, Sí, ¿no? perdón. Sí. No, é verdade que Explícao ti, porque eu realmente fun a Wiki Mariscada, pero non sabería dicir o Nese que. sentido, claro, cando está Wikipedia, non tes unha Wikipedia que é unha edición colectiva de coñecemento, pois se podes adaptala, crear unha wiki dun proxecto. E nos, por exemplo, tamén outros proxectos nos que estamos tamén facemos como un rollo hipertedioso, o sea, aburridísimo. Moito curro. Claro, pois dis, tipo, unhas cañas ou algo, polo menos a usada funciona, ¿no? Igual que comer, pois si acompañas, ¿no? Pero ese proceso, ¿no? E é unha forma moi interesante de xerar ese coñecemento do proxecto que quede como colectivo, ¿no? Bueno, non sei, vamos, se era así. E que foi así, incluso foi dende o primeiro, o bo que tivo a wiki de Proxecto Cárcere, que estivo como o boom de utilización foi no comezo, entonces no comezo se utilizou moito, está todo aí, e despois, pouco a pouco, se foi deixando. Pero como pouco a pouco as accións eran accións máis puntuais e demais, pois aparecen as recollidas as fotografías ou demais a través do Facebook, pero xa non hai tanto de elaboración de documentos ou demais que sigue na wiki, dende o plan de viabilidade, dende os documentos que había no comezo de organización, actas e demais. Si hubo outro boom despois da Wiki Mariscada, pero agora xa volvimos outra vez. A la realidad Ninguén abriu. profunda. Sí. Dicías tamén un pouco, estiven pensando en todo este tempo, o feito de que non veñamos a maioría de movimentos sociais, creo que tamén é unha das cousas que permite que funcionemos mellor. Porque igual non temos estes vicios de Resabidos. Sí, de que moita xente do principio, por exemplo, sí que viña do activismo ou de movimento veciñal, entón ten esta cousa de isto é o que eu penso e creo que todos deberíades pensar un pouco como a min, e tamén foi unha das fontes, penso, de conflicto de que xente marchase ao principio. Cousa que agora nos estivemos... O pensamento noso, que o Sí. mellor, que a veces nos lo traslada a xente que ven dos movimentos, que, bueno, que nos trasladaron algunha vez. Sí, e nos non fomos un pouco aprendendo coa práctica como funcionar en asamblea e non, bueno, autocontrolarnos e tamén igual por iso funcionan bastante ben. Unhas veces máis que outras, tendemos a diluirnos, pero non hai moito O conflicto. caos nos invade tamén. E despois outra cosa... Bueno, Digo, un pouco tamén por si quer haber algunha cuestión máis. Cuestión aí por aí tamén, algunha dúda ou crítica ao traballo que están facendo, ¿no? Que tanto traballar e ao final non conseguiron a cárcel. Está claro. Invita a perdedores. Fai ben. No, pero si algunha, non digo tamén, vamos, se non continuamos tamén un ratiño máis, bueno, sin... Claro, isto é aberto total. Bueno, a verdade é que ahora mismo, creo que outras cousas tamén que podemos contar é os diferentes momentos que tivo o grupo, e agora creo que estamos nun... creo que agora que estamos nun momento pois un pouquiño como hacia arriba, non? Me dá a sensación, non? Cando fai o mellor un par de anos, pois vendo que o mellor podía o PP repetir outra vez no goberno, pois estábamos un poquinho máis hacia baixo. Pero iba a decir algo, xa non me acordo que iba a dicir. Sí, que falando tamén dos afectos e dos cuidados, por un lado estaban os internos e por outro lado tamén están os externos, non? Que son moi importantes, non? De como te venden de afora, non? E nos damos conta tamén, porque temos ido pois, a diferentes encontros da Rede Transibérica a Burgos, a Bilbao, a Barcelona... A Rede Transibérica é simplemente unha rede de espazos de... Autoxestionados. Independentes, non necesariamente autoxestionados. Libres. Fundamentalmente de creación, A primeira vez que de sería programación autoxestión, cultural. Tardamos, está ben. Está ben. Bueno, eso que o proxecto se levou a varios sitios e ves como o proxecto que o proxecto é moi coidado ou que coidan o proxecto dende afora, ou que lle dan moita importancia. De feito, o encontro da Rede Transibérica, o último encontro da Rede Transibérica que foi fai un ano e pico, un ano e medio no Eixel Casal, realmente se fixo na Coruña un pouco para apoiar o proxecto Cárcere no sentido de que era o único
pois, proxecto que non tiña espazo, non? Precisamente. De feito, non pertencemos á Rede Transibera. É certo, porque non temos cartos. Pero elas son moi... Pero bueno, que é importante tamén esos cuidados que nos recibimos pois dende afora, non? Como, por exemplo, tamén é a prensa, certos sectores da prensa que sí nos cuidan en ese sentido, non? Ou diferentes institucións tamén. E de momento fannos bastante caso. Pois que tamén apreciamos ese afecto dende afora, creemos que é importante, non? Porque é unha forma de reforzar o proxecto, non? E que nos dá un pouco tamén de forza para seguir adiante, non? Hai tempo. Un minuto. Que non quería marchar tampouco sin facer referencia que onte Silvia mencionou as rotacións. No afecto é tal, te quero, yo a ti, abrazo, non. As rotacións, non só se estamos estes 4, pero nos gusta un montón cambiar. Exacto, culebrear e que viñeran outros 4 mañá. E que saia outro na prensa, outro. Porque eso implica, non hai cabeza, con todo o que implica esta frase, sabe? Porque a veces eso pode chegar a ser un caos, e o risco cando se abra como se xestiona a un grupo numeroso de xente, non se xestiona, como se autoxestiona cada un. Pero das rotacións eu o manteño, digamos, e creo que o proxecto tamén, porque é fundamental para que todo o mundo se sinta afectuado, con afecto. Ás veces é difícil porque somos poucos. Claro, pero... Tamén depende moito de a quen lle guste falar e a quen non. Por exemplo, para tratar cos medios e tal. Bueno, pero despois eso Sí, que chamaron de non sei onde, que non foi nunca a la SER, pois. Bueno, nesta última semana que temos, vimos hoxe aquí, aparte había outro acto na Coruña e o sábado pasado se organizou tamén co Día do Libro unha lectura de poemas de Manuel María, acudimos todas persoas diferentes, non? Que eu creo, realmente, digo creo singular, pero creo que para o grupo a rotación é fundamental, non... Que tenes? E de feito é moi difícil, non só na nosa plataforma, senón en outras, por lo menos da cidade, non? Que sempre sai un fulanito tal, presidente de tal, que igual é presidente porque tes que poñelo cando paso de asociación, pero para que a prensa se meta na cabeza que ti non és presidente de nada, eso é a que fala nese momento, é moi difícil. Pero estamos moi asimilados al liderismo, non sei. Non sei, eu quería apuntar sobre unha cousa que me quedou rondando, que dixo Alberto antes, que quizáis en Tabacalera se pudo falar coa institución mellor pois porque estábamos en Madrid ou algo así. Non. Eu penso que esa idea é errada totalmente, porque a institución está físicamente en Madrid, pero a esa porta non chegas porque sexas de Madrid, de xeito ningún, esa unha. E a outra é que, falando de afectos e ligado con este chegar a esa porta, nada, o que nos falta é esa persona, que non unha liña política, nin un partido político, que defenda o proxecto cárcere. Falta esa persona responsable nese despacho, no lugar certo, no momento certo, que apoie esta cuestión. E a persona, por exemplo, que fixo posible a cesión de Tabacalera era unha funcionaria, non era unha política, era unha funcionaria. Podía estar co goberno do PP ou co goberno do PSOE. Onte eu apuntei que coincidiu que estaba no goberno do PSOE, pero ela non era política, era unha funcionaria. Mentres non están eses afectos nesas mesas, neses despachos que podan facer posible burocráticamente estas cesións, é moi difícil. E tamén ali se contaba con unha cousa que eu penso que Coruña é máis complexa, que sí que é unha especificidade de Madrid, que é un capital humano de rúa, movimentado, que amenazaba claramente con que ocupar igual. O sea, se sabía perfectamente que había moita xente en moitos centros sociais desaloxados, que estaban sistemáticamente sendo desaloxados por toda a periferia da cidade e demais, que tiñan un pé dentro de Tabacalera, basicamente. E como estaban tendo, cotiamente, entrando en outros edificios, pero é unha praxe cotía abundante na cidade de Madrid, a ocupación de espacio, a toma de espacio, non? Bueno, unha especificidade diferente, contas con esa forza da comunidade, bueno, igual a institución, por ese medo, que non a persona que nese momento firmou, que non lle tiña ningún medo a cidadanía, era todo o contrario, tiña afecto pola cidadanía, e por iso firmou, non?
pero bueno, son aí moitas cousas nas que na hora de, bueno, pois eses superiores que podían estar rexindo por riba dela, ese medo tamén debía xogar, non? Para, bueno, ti sabes o que faz, tal, para poder... Se teñen que dar todas esas circunstancias para que un proxecto destas propiedades, non, públicas e demais, se concedan ou non. Fiando no iso que dixe, acordeime agora da ocupación. A ocupación tampouco se fixo porque se quería levar polo trámite administrativo, chamemos. Sabes, polo trámite legal. Veume, disculpa, era anacrónico de novo, pero... E despois tamén co que comentabas da forza, con outros exemplos que coñecemos, como Can Batlló, tamén esa ciudadanía organizada de Barcelona conseguiu presionar o propio Concello e lograr ese espazo, ¿no? Que nós, por moito que intentamos, non conseguimos mobilizar a toda a xente sí, moi ben, pero ao final non hai esa forza para facer esa presión, ¿no? Que tamén, claro, que ao final unha cidade máis grande é máis fácil. Sí, aparte disso, a outra cousa que tamén eu tiña un pouco pensado traer é que, por unha parte, están os coidados dentro do grupo ou da propia plataforma, pero despois está tamén como te coida a vida real. Entón, cada quen aquí ou ten que traballar, como falábamos ao principio, sóname, ou ten familia, ou non sei que. Entón, ás veces é moi difícil poñer as enerxías no proxecto e non no outro, porque ao fin e ao cabo tens que vivir tamén. Neste sistema, tal e como está, é bastante difícil. Entón tamén está ese asunto. Tamén un pouco para ir, non sei se tedes algunha cuestión máis tamén vos ou vos por aí, sino tamén, bueno, vos de alguna maneira a vez que non se pon en valor tamén, e eu creo que era, bueno, un pouco o interese tamén desta, bueno, a parte da propia vosso traballo, ¿no? De poñer en valor todos os cuidados e os afectos que están aí, que tamén sinalamos e como foron invisibilizados, de alguma maneira tamén creo que hai que poñer en valor a palabra do éxito e o sentido do que é o éxito, e o éxito é que un grupo de persoas na Coruña leven loitando por un espazo 5 anos dunha forma, ¿no?, activa e reivindicativa e que sigan aí a pesar de non conseguir o espazo, a ocupación do espacio, que eso sería nunha visión tamén tradicional o que se podría ser considerado como éxito. Eu creo que o éxito en sí mesmo é o que estades facendo vos, que é ser capaces de seguir loitando por un espazo e por ter que a cidadanía teña un sitio donde facer, que é importante, ¿no? A reivindicación da capacidade da cidadanía de facer, e para eso necesitamos tamén infraestructuras. As infraestructuras son fundamentais e necesitámolas. Entonces, nesta línea, bueno, tamén, se vos parece, damos tamén un pouco concluída este encontro, animamos vos tamén a participar no de mañá, que tamén nos vai guiar Vanessa Castro, que vai falar unha artista e activista, que traballa en grupos como Furalle Falle e outros movementos, tamén colabora con Montenoso, e, bueno, vai nos falar de permacultura e de cultura permanente, esas outras formas tamén de vivir, máis relacionadas coa permacultura, que de alguma maneira o que buscan é vivir un pouco co mínimo ou co que tes máis cercano. Entón, unha visión tamén, outra forma de vivir, e que tamén, ademais, sempre acompaña tamén a través do humor, a súa forma de facer tamén moi creativa e sempre con humor moi presente. Eu creo que tamén unha línea, ¿no?, como vos tamén apuntabades, que tamén enlaza tamén coa charla de mañá. Entón, nada, mañá estamos aquí ás 8 outra vez, e o venres teremos a Belén Sola do Museo do Mossac, do Museo de Arte Contemporáneo de Castela e León. Así que nada, pois mañá continuamos ás 8 e tamén polo stream. E nada, tamén eso, sin nada, tamén gustaría que están aí Rebeca e Nuria, que son alumnas do máster, e estiveron así tamén aí co Twitter, onde tamén estiveron co Twitter a top, e están aí... Bueno, en definitiva, o que decíamos era... Sí que sería interesante que estiveran máis alumnos do máster aquí, pero, bueno, isso tamén é unha decisión individual de cada un, e como tamén é importante que cada un faga o que queira, ¿no? Pero tamén que o fai tamén reivindicalo, ¿no? E como moitas veces, non moitas veces a mí me parece, xa termino e isto non ten... Podes cortar aquí xa. Claro, que moitas veces nos queixamos é que esta persoa, por exemplo, pois, non me levou un coche a tal, ou non me felicitou, non sei, que non me fixo este, digo. Por omisión.
Claro, quero dicir, esa persoa non ten que facer, a gente temos que agradecer a quen o fai, non? Entón, claro, temos que agradecer as persoas que están aquí, non? Como a vos que estades aquí, non? E non queixarnos de que outros non estén, non teñan por qué, non? Así que nada. Falta media humanidade aquí. Claro, pero todos os chinos. Claro, pero importante es que estamos, non? Entón, claro, agradecervos a vos e a vos tamén pola bonita conversa. Gracias a vos. E nada, continuamos. Bárbaro. Gracias. Bárbaro. Sí. Non teñas problema, Como? Que se vos escoitaba moi ben, que estivemos vendo... Se escoitaba, sí. Perfecto. Chipén. A xente do público non tanto, lógicamente. Ya. Xa estamos, Bueno, pois, boas tardes a todos e todas. Comezamos a segunda xornada das Conversas das Culturas. Como tamén introducíamos onte, as Conversas das Culturas son unha iniciativa que se marca dentro do Cultural Lab, que é un espazo experimental no que artellar ou repensar ou prototipar novos mecanismos de intercambio de coñecementos, e esta Cultural Lab se inserta dentro do Máster de Servicios Culturais da USC. A vez tamén indicar que esta actividade conta co financiamento do Campus Cultural, que é un proxecto financiado pola Unión Europea e cofinanciado tamén pola propia Universidade de Santiago, que financia ao Cultural Lab e estas conversas que aquí que se están desenvolvendo durante esta semana. Como vos decíamos tamén onte, estas conversas son unha iniciativa impulsada tamén polo propio alumnado do máster e dirixida para o propio alumnado do máster. Foron eles e elas as que estableceron as bases e a vez fixeron esa convocatoria aberta na que se presentaron máis de 20 propostas e desas 20 seleccionaron 4. Onte tivemos a ocasión de partillar esa conversa con Silvia Villar e nesta ocasión temos os compañeiros e compañeiras do Proxecto Cárcere. Como tamén saberedes a maioría de vos, o Proxecto Cárcere é unha plataforma cidadá que se inicia, hai uns anos, que xa nos comentarán, e un pouco que reivindica tamén ese uso deses espacios, dese espacio que era a antigua cárcere na Coruña, un espacio degradado, e é verdad que é unha necesidade que hai de uso de espazos por parte de colectivos e asociacións e cidadanía, é lamentable que teñamos a estas alturas espazos en desuso, non? Tanto para actividades culturais como para outras moitas actividades que se podan dar nesos lugares. De alguma maneira, que intentamos tamén que se trate dunha conversa, un pouco a metodoloxía e a ver se somos quen, estamos aquí tamén para falar, pero intentar, ainda que é verdad que hai unha distancia polo propio diseño do espazo, pero intentar imaginar que non hai, intentar crear como un ambiente tamén no que se poida interrumpir, falar, comentar. Que íbamos a desenvolvendo, que eran máis accións, pero sí que temos como unha idea común de poder conseguir recuperar o antigo espazo do cárcere da Coruña. É un espazo que está abandonado dende o ano 2009 e dende a cidadanía se organizou como un grupo de xente moi diverso, moi heteroxéneo, buscando un pouco a idea de poder recuperar ese espazo. Entonces, a verdade é que durante este tempo, en vez de centrarnos en organizar a xestión diaria dese espazo, o que estamos a facer é facer esa praxe, como comentaba Fran agora, pero a nivel máis do día a día, de formar grupo e de ver que o grupo sexa como, por un lado, bastante sostible, que se poida manter e que poida permitir esa certa economía de grupo. E por iso creemos que é moi importante, sobre todo, despois contaremos un pouco cal foi o proceso dende os inicios ata a actualidade,
que existan unhas relacións, non? Dentro dese grupo, de que existan esos cuidados e que unha forma axude. Un pouco a idea tamén é desta imaxe que víades na pantalla, é eso, unha das jornadas de convivencia que organizamos fai menos dun ano, nos últimos 4 ou 5 meses, nos cales podemos compartir pois algo máis, non? Entón, bueno, se eso poño o vídeo tamén para que este aí de fondo, que non son cousas que se estivemos desenvolvendo nos últimos 4 ou 5 anos, non? Sí, un pouco a idea de Proxecto Cárcere cando surdiu como plataforma cidadá. A plataforma cidadá o que pretendía era englobar cidadanía, por un lado organizada, pero tamén moita cidadanía que non estaba ou que vía que o edificio do cárcere podía servir para moitos outros usos, non? Entonces, a partir de aí se foi creando, non, ese grupo inicial que permitiu na actualidade ser un grupo nas asambleas mensuais que temos de en torno a como moito 10 persoas, pero diría incluso menos, 6. É dicir, 6, 8, non máis de aí, non? É dicir, case estamos a metade. Entón, cosa que non pasaba ao principio, non? Que veñamos falando, non? Que intentando... E tamén, bueno, pues, a idea é que sea un espacio crítico tamén de pensamento e se hai alguna cuestión na que non se este de acordo que tamén se indique. Entón, bueno, sin máis tamén vos presento. Por un lado temos a Alberto, a Tono, a Javi e a Laura, que son, bueno, digamos, co-coordinadores, portavoces daquela maneira, non? Integrantes da asamblea. E un pouco tamén quen viviron e de alguma maneira eu creo que tamén é interesante e creo que eu tamén quedei moi contento tamén cos resultados desa selección, claro, con os resultados da selección dos alumnos, porque creo que de alguma maneira tamén as propias persoas que están presentes nestas conversas, aparte da propia teorización que podan facer, o interesante tamén esa praxe, que, como decía un colectivo que era moi interesante, decían, unha teoría me la paso por la praxis, non? De alguma maneira, non? Como verificar como a través desa propia praxe hai tamén unha teorización que eu creo que tamén é interesante porque nos descubre, non? Seguramente moitas máis cousas que a veces tamén, non? Certas teorías e leyes, non? Que a veces se escapa un pouco da realidade e a realidade, pois, é que tens que enfrentarte a diferentes alcaldes, situacións e cuestións, non? Entón, bueno, pois, sin máis, non sei, tamén temos a palabra e vamos conversando, que hai idea. Vale, pois nada, primeiro de nada dar as gracias, tanto o Cultura Lab como o Máster de Xestión Cultural e tamén a toda a xente que nos este seguindo polo streaming, un pouco polo convite, tamén darnos a oportunidade, non, de falar sobre algunhas cousas que non solemos falar. Un pouco a idea cando presentamos a posibilidade de ponencia ou de conversa, que nos gustaría que fose tamén unha interacción, por eso tamén vimos 4 para que poder un pouco romper máis que non ser moi monótono, se tamén participedes vos. En xeral, o proxecto Cárcere sempre vai en pack. Sí, sempre utilizamos o 2 por 1. Sí. Entonces, ao final, a idea é eso, que podamos conversar, non? E a idea do tema que propoñíamos era un tema de cuidados e afectos durante estes 5 anos nos que leva existindo o proxecto Cárcere por diferentes motivos, non? Por un lado, porque non somos un proxecto de xestión cultural ao uso, primeiro de nada, porque actualmente, en os últimos 4 anos e pico, case 5, non xestionamos nada, excepto as actividades diarias ou actividades anuais ou mensuais e para ningunha actividade era como o primeiro paso, non? Nesa asamblea, seguramente que desas 100 e pico persoas, máis da metade serían a súa primeira asamblea que existía. Entre eles, por eso. Quero dicir, sí. Pero foi unha asamblea, foi unha xuntanza xeral que se concluiu pois que ese espazo tiña que estar vivo. Non se sabía como, e ainda agora non o sei tampouco, nin queremos sabelo, a mellor. Pero foi o resorte que saltou para que determinadas persoas deses 100 e pico comezaran a xuntarse máis periódicamente. E, lo decíamos ahora a ouvir, sempre supeditados ás eleccións. É unha tónica totalmente imbricada no proxecto Cárcere. As eleccións marcan o estado de ánimo, ou non sei o que, porque eu digo con esta voz porque é realmente patético ter que estar pendiente cada 4 anos, xa van 5, con cal xa coñecemos a varios concelleiros ou concelleiras,
quero dicir, de xuntanzas, e foi unha das cousas que marcou porque no 2010 gañou o PP e houve No 2011, no no maio 2011 e houve unha criba enorme porque, claro, se veía que a cousa, así foi, durante 4 anos nin a pisamos, realmente. Entón, eso, a deriva pode haber múltiples factores que indiquen que porque se vai a xente, non sei que, pero un deles é que é un obxectivo a día de hoxe aínda inalcanzable, digamos. Entón, lóxicamente, é utópico e para a xente que teña outras poucas cousas máis que facer que isto, porque te desgasta, non sei como dicilo, non? Eu moitas canas das que teño son de Proxecto Cárcere. Non o digo en serio, porque te desgasta moito, non? Tantos anos de teoría, como dicías ti agora, levando á praxe, non? Tamén. E, bueno, eso... Hai un pouco, abordando co tema que decía Tono agora, das datas, un pouco esas jornadas foron en novembro do 2010, que se organizaron as jornadas de portas abertas, se forma esa asamblea dentro do cárcere, non? E a partir de aí se organizan como unha serie de grupos de traballo, por así decirlo, incipientes, non? Ou grupos estratégicos no que se empeza a traballar, sen un objetivo claro, non? Non se tiña ainda unha idea de facer algo no cárcere, ni nada. Se coa idea de poder nun futuro... Se pode contar estructurar mellor, un pouco, sí, non? Non sei se podería mellor contar Tono, porque veíamos falando, non? Un pouco como foi ese grupo nas diferentes etapas, non? Era o mellor máis ao principio porque foi dos que estamos aquí o que estivo ao principio Dende o comezo. do proxecto, non? Bueno, aí mesmo, onde se está vendo, empezamos co cárcere, pois foi onde comezou todo, digamos. Bueno, comezou nunas xornadas que convocou o Concello da Coruña. Por certo, hai que presentarse. Nome? Son Fátima. Humorista? No. Fátima? Aprendí artista plástica. Filla dun gaiteiro. Bárbaro. Maruxa, que tengo que decir? O que queiras, realmente. De que había varias humoristas, por eso... Tamén o é, tamén o é. Pois nada, de investigación alimentaria, que dejaron moito. Guai. Maravilloso. Mira que A ver, maravilla. temos gracia, nós. Eso, pois o que falábamos tampouco é unha cuestión moi importante, pero sí, comezou facéndose unha asamblea no cárcere, nun dos pabellóns, seríamos uns 100 e pico persoas, e foise reducindo a medida que pasou un desgaste brutal por falta de obxectivo, lóxicamente, e ata o que contaba ahora Alberto, que chegamos a ser, pois, 8 ao mellor en unha asamblea, que son abertas, está todo o mundo convidado, todas as persoas, pero... O curioso quizás foi que comezou de forma absolutamente espontánea, porque era simplemente unhas xornadas de xestión cultural, as que asistiu, eu non estive, Eu tampouco. e saberás mellor, as que asistiu basicamente quen estaba interesada no tema, sen idea inicial de facer nada a maiores diso ou un proxecto. Como ese edificio do cárcere sí que estaba disponible, pois daquelas primeiras xornadas xurdiu xente que dixeron por que non imos seguir para adiante, non? Entón, había xente moi distinta que tamén marcou moito como funciona o grupo ata a día de hoxe. Era curioso, un pouco profundizando neso, que había xente que sí que viña pois, de organizacións previas, en movimentos sociais, en cooperativas ou demais, pero xente que nunca participara nunha asamblea, nunca